O Racing saiu clasificado de Linarejos tras superar a calor, a presión ambiental, a prórroga e uns dramáticos penaltis aos que se chegaron logo de que o Linares lograra empatar a eliminatoria. O galego Dani Bouzas iniciou o asalto á remontada cun auténtico golazo aos 60 minutos. A última media hora foi de continuo acoso por parte andaluza, que botou man das súas torres para colgar balóns. Nun deles chegou ao 2-0, logrado por Sergio Postigo. O Linares forzaba a prórroga na que non se moveu o marcador. Nos penaltis os ferroláns estiveron máis acertados. Keita errou o único disparo dos racinguistas, mentres que o conxunto xiennense botou un fora e Zidonche estrelou no pau o lanzamento definitivo. O Racing estaba clasificado, aínda que o encargado da megafonía non pareceu darse por enterado. Agora, que pase o Alacante.